Condenado o irmán do presidente do goberno, a Audiencia de Badaxoz imponlle a David Sánchez unha inhabilitación de 9 anos para desenvolver un cargo público. Atribúelle o delito de prevaricación. O irmán de Pedro Sánchez convértese no primeiro familiar dun presidente do goberno español condenado. O Xacobeo 2027 ten o seu primeiro socio. Hijos de Rivera asinou ca Xunta un patrocinio de 12 millóns de euros para facer do próximo Ano Santo unha experiencia con eventos únicos. Alfonso Rueda reivindica estas colaboracións para multiplicar o impacto cultural e social do Xacobeo. Hoxe no Telexornal probamos os xeados con sabor a sobremesas galegas, xeados de licor café, de torta de Santiago ou de requeixo con mel e noces. A sobremesa do verán, por excelencia, tamén se pode saborear a galega. Boas noites, comezamos. A Audiencia de Badaxoz condena o irmán do presidente do goberno a 9 anos de inhabilitación para emprego público por un delito de prevaricación. Considera que aceptou o cargo de director do Conservatorio na Deputación en 2017 sabendo que era ilegal. O que daquela era presidente desa Deputación de Badaxoz, Miguel Ángel Gallardo, foi condenado a 18 anos de inhabilitación por 2 delitos de prevaricación. Un polo contrato a David Sánchez e outro polo contrato a un amigo deste, Luis Carrero. O tribunal considera que tomaron unha decisión inxusta a sabendas de que era ilegal. A Audiencia descarta o delito de tráfico de influencias que suporía a pena de prisión. Unha sentenza sobre a que cabe recurso. David Sánchez líbrase do cárcere, pero non dunha condena. O irmán de Pedro Sánchez foi sentenciado a 9 anos de inhabilitación especial para emprego ou cargo público por un delito de prevaricación administrativa, moi lonxe dos 6 anos de cárcere que pedían a maioría das acusacións particulares. O tribunal considera probado que a Deputación de Badaxoz lle adaptou un posto de traballo ás súas apetencias persoais e destaca que o propio acusado recoñeceu que non sabía onde estaba situada a súa oficina. No era entendido como una oficina en sí mismo, una oficina física con una ventanilla. E ademais conclúe que ese posto era innecesario e que non ia a traballar. O expresidente do organismo Miguel Ángel Gallardo foi condenado a 18 anos de inhabilitación por 2 delitos de prevaricación. O resto dos acusados, entre eles altos cargos da área de Cultura e Recursos Humanos, recibiron penas semellantes por cooperación necesaria. Pero todos foron absoltos do delito de tráfico de influencias por falla de probas. David Sánchez é o primeiro familiar directo do presidente do goberno condenado. O goberno segue crendo na inocencia de David Sánchez e esperan que se acredite en instancias superiores. O PSOE fala de cacería contra o círculo do presidente e dende o Partido Popular manteñen que nesta situación a única saída de Sánchez é a dimisión. A condena a 9 anos de inhabilitación por un delito de prevaricación non cambia a percepción que ten o goberno sobre o irmán do presidente. Confianza en la justicia y que en instancias superiores se constate la inocencia de David Sánchez, que es en lo que creemos. Máis contundentes se mostran dende o Partido Socialista. Es una auténtica barbaridad que nosotros acatamos como siempre. Ya se ha anunciado que se va a recurrir, pero que no nos va a quitar de la cabeza que hay una cacería contra el Partido Socialista y contra Pedro Sánchez. Os socios do goberno poñen o foco nos xuíces. Auténtica desproporción, es un aviso a navegantes y yo creo que deberían ir con cuidado de no pasarse de frenada porque están poniendo muy difícil creer en el Estado de Derecho en este país. Porque es una sobrada importante. Y luego viene también Begoña Gómez, que será condenada por la cara. Lo único positivo es que el PSOE ya sabe el pan que se da cuando tienes un juez encima por la cara. No Partido Popular lembran todos os casos de corrupción que rodean o goberno e piden outra vez a saída de Sánchez. Esto es un día histórico, esto en cualquier país haría caer a cualquier gobierno. Y Pedro Sánchez está festejando el 14 de julio y su hermano está siendo hoy condenado porque le han regalado una plaza. Unha sentencia condenatoria que apuntou Alberto Núñez Feijóo demostra que ninguén está por riba da lei, sexa familia de quen sexa. Un novo informe da UCO confirma que o PSOE pagou máis de 43.000 euros a Leire Díez a través de 2 intermediarios. O exdirixente socialista Gaspar Zarrías e o exabogado de Coldo actuaron como ponte para facerlle chegar os cartos desde o Partido Socialista. A UCO sospeita que estes pagos se utilizaron para dar inicio á trama liderada por Leire. Segundo o xuiz Pedraz, involucrada nestas facturas falsas, atópase tamén a xerente socialista Ana Fuentes, a quen cita a declarar no mes de setembro.
Novo fracaso do Executivo de Pedro Sánchez que esta tarde volveu constatar a falta de apoios parlamentarios. En contra 178, 5 abstenciones. Por lo tanto, se rechazan los objetivos de estabilidad presupuestaria y de deuda pública propuestas por el Gobierno. Este era o momento en que o Congreso dos Deputados tombaba a senda de estabilidade, o paso previo á elaboración dos presupostos do Estado. Junts cumpriu as ameazas e sumouse aos votos en contra de PP e Vox. O Goberno ten un segundo intento para someter a votación os obxectivos de déficit, pero desde Junts advírtenlle que non haberá orzamentos. Por favor, un pouco de silencio. A violencia vicaria será un agravante da violencia de xénero e non un delito específico. Así o prevé o anteproxecto de lei aprobado polo Goberno que suspende a patria potestade para os maltratadores condenados en sentenza firme. A violencia vicaria non será un delito propio no Código Penal, senón un agravante por razón de xénero. Con este cambio, o Goberno cree que se poida aplicar unha pena superior, evitar interpretacións que poidan levar a condenar unha muller por violencia vicaria. La violencia vicaria se ejerce por quien entiende que todo es de su propiedad y por lo tanto domina su propiedad hasta el punto de hacer el máximo daño sobre sus hijos e hijas. O novo borrador modifica o Código Civil para privar de xeito automático da patria potestade os maltratadores condenados. En aquellos supuestos en los que haya recaído una sentencia condenatoria firme por delitos graves cometidos contra la madre o sus hijos, por delitos graves de violencia de género o por delitos de violencia vicaria. Tamén establece limitacións na garda e custodia e réxime de visitas cando hai un procedemento aberto por estas causas, pero o xuíz estaría obrigado a escoitar os menores antes de tomar unha decisión. Solo cuando sea imposible, sea inviable esa escucha directa al menor, cabrá la escucha a través de sus representantes legales cuando no haya conflicto de intereses. O texto inclúe a posibilidade de que nais vítimas de violencia vicaria poidan sustituir os apelidos do fillo falecido para evitar, por exemplo, que o maltratador poida chegar a cobrar pensións derivadas da situación de vítima. O plan de patrocinios da Xunta pro Xacobeo 2027 ten o primeiro socio, Hijos de Ribera. Galicia quere ofrecer unha experiencia única aos visitantes con eventos culturais, deportivos e sociais. Hijos de Ribera convértese no primeiro socio da Xunta na organización do Xacobeo 2027. Dobra a achega que fixo no anterior ano santo e colaborará con 12 millóns de euros nun evento que, din, representa unha Galicia moderna e aberta ao mundo. Para potenciar nuestra diferencia cultural, para potenciar pues, este evento religioso, turístico, económico y social, para atraer riqueza a nuestra tierra y sobre todo para impactar positivamente en Galicia. Alfonso Rueda asegura que a historia do Xacobeo é unha historia de éxito colectivo que seguirá medrando con sentidiño e apunta que este ano pode baterse a marca do millón de peregrinos. Ese millón de persoas que veñan, que teñan unha experiencia diferente cada unha, que sexan cada vez de cantos máis países mellor, que repitan, por suposto, que teñan experiencias que teñan que ver co Xacobeo e que sintan todo eso e que sintan a marca Galicia. Experiencias en pequenos proxectos culturais, deportivos e sociais xa programados para este ano e grandes eventos no 2027 pros que a Xunta agarda seguir sumando patrocinadores. O Banco Central Europeo selecciona a banca para os ensaios co euro digital. Participará nas probas de funcionamento como integrante dunha alianza que tamén inclúe a Bizum e dúas caixas españolas. Durante os ensaios utilizarase unha versión semellante á que se aspira a poder emitir dentro de 3 anos. As entidades participantes poden ofrecer servizos piloto en países distintos ao do seu establecemento. 40.000 galegos reciben o bono Coidado Fogar, unha axuda da Xunta de 5.000 euros ao ano para que as persoas con dependencia poidan ser atendidas na súa casa. Alfonso Rueda estivo hoxe cunha familia do Porto do Son que recibe este apoio. O presidente avanzou que o obxectivo é chegar aos 50.000 beneficiarios a final desta legislatura. Destacou ademais que Galicia foi pioneira ao lanzar esta medida no 2024 e pediulle ao Goberno Central que cumpra co que lle corresponde en axudas á dependencia. Este esforzo se fai
cos cartos de todos os galegos tiñen que ter unha correspondencia co goberno central. Agora mesmo tiña que aportar o 50% das prestacións, non chega nin o 32%. Esperamos que eses compromisos anunciados, non é a primeira vez, só incumpliron esta vez esa verdade, e aporten o 50% que lle corresponde por lei ao goberno central. O Partido Popular denuncia ao alcalde de Muras por presuntas irregularidades en contratos menores. Segundo os populares, o Concello pagou por riba do legalmente permitido a varios despachos de abogados que presentaron recursos polos parques eólicos. Piden tamén o BNG que aclare a relación de varios cargos con esas empresas. Nós o que vemos é que nun concello como é o de Muras, onde hai unha implantación dos eólicos moi importante, pois vemos como sorprendentemente o Bloque Nacionalista Galego pois utiliza eses cartos que lle poden dar os eólicos para alimentar empresas afines ao BNG. 9 e 10 minutos, recollemos neste momento dúas imaxes da crónica internacional. A primeira en Bruxelas. A Unión Europea e o Reino Unido asinaron o histórico tratado que suporá eliminar a reixa de Xibraltar, o derradeiro muro dentro de Europa. A retirada da reixa que separa a colonia británica do territorio español comezará esta medianoite. Cambia a vida para 15.000 traballadores que a diario cruzan a fronteira. E a segunda imaxe que rescatamos do exterior lévanos a París. Francia celebra o día da súa festa nacional. O desfile polos Campos Elíseos conmemorou a toma da Bastilla e o inicio da Revolución Francesa. Foi o máis numeroso de cantos se levan celebrado, o último de Emmanuel Macron á fronte da República. O deste ano serviu para homenaxear a Ucraína e os aliados, unha mostra do poderío e do rearmamento de Francia, guiada pola habitual elegancia gala. A familia real presidiu en Barcelona a entrega dos premios Princesa de Xirona. Contra o que ven sendo habitual, don Filipe falou o comezo da cerimonia, cedéndolle máis protagonismo á súa filla Leonor, encargada de entregar os galardóns e de clausurar o acto. No seu discurso, a herdeira ao trono alternou o castelán e o catalán e confesouse inspirada pola intelixencia das mozas e dos mozos premiados. Dixo que eles son os seus influencers e dedicoulles algunha cita cinematográfica. Han visto cosas que no creeríamos, como el replicante de Blade Runner. Pero esos momentos no solo no se perderán en el tiempo, sino que sus investigaciones nos permiten avanzar en el conocimiento del universo. Des d'avui passen a formar part d'aquest gran grup de persones excel·lents que la Fundació Princesa de Girona reconeix cada any. Máis asuntos deste martes. Un home de 26 anos perdeu a vida tras chocar o seu vehículo cunha furgoneta. O accidente ocorreu aí nese punto do Bolo. Xavier Santos. Sí, exactamente nesta estrada comarcal, a O533, que une a Gudiña coa rúa, o seu paso polo termo municipal do Bolo. Así foi como ocorreu cando o condutor do turismo impactou contra unha furgoneta e faleceu no acto. O seu acompañante sí que resultou ileso. Os ocupantes da furgoneta, 2 adultos e 2 menores, teñen feridas leves. A Garda Civil xa está a abrir unha investigación para determinar as posibles causas do accidente. Grazas, Xavier. Máis noticias neste eido. Outro incendio preto das vías obriga a interromper a circulación ferroviaria entre Santa Cruz de Arrabaldo e o Carballiño. Durante preto dunha hora non puideron pasar os trens de ancho convencional que circulan entre Ourense e Santiago. O incidente, iso sí, non afectou ás liñas de alta velocidade. Esta tarde quedou controlado o incendio forestal de Rivas de Sil tras queimar, segundo a última actualización, 180 hectáreas. Ademais, a Consellería dá por extinguido o rexistrado nos municipios coruñeses de Vimianzo e Laxe, no que arderon unhas 230 hectáreas. Nos labores de extinción participaron 69 brigadas, 62 motobombas, 4 medios aéreos e 5 excavadoras. Seguro que lembran o caso do matrimonio alemán que confinou os fillos durante 3 anos e medio nunha casa en Oviedo. Pois ben, sairán de prisión de maneira inminente. O Tribunal Superior de Asturias revisou a condena e absolveos do delito de maltrato psicolóxico. Só mantén a pena de 6 meses por abandono familiar, que xa teñen cumprida. Entende o tribunal que o que se deu foi unha sobreprotección malentendida dos pequenos. Investigan a agresión grupal a un menor en Ferrol. Ocorreu ás portas dunha discoteca, no medio de moita xente que non fixo nada por axudalo.
Patearonlle a cabeza sen saber a conta de que. Asegura que non coñecía de nada a esa xente. En todos a la cabeza. Estaba la discoteca, ¿no? Y yo recuerdo salir y había una discusión ahí. Y ya de ahí ya no recuerdo nada más. Recuerdo estar en el suelo, la gente pisándome la cabeza. Y en una de estas yo veía bultos, yo estaba aturdido. Y recuerdo un túnel con una luz y ver a mi abuelo ya fallecido recogerme del suelo cuando ya me di levantado. Ellos iban con intención de matar. Y no sé qué me dan el alma que esa gente se fue pensando que él estaba muerto, por eso pararon. Hai vídeo que, segundo din, xa entregaron na policía. Contan que se ven os golpes e tamén como ninguén os detén. Ao contrario. Las que grababan el vídeo, luego había otro posando para el vídeo, luego mandó cortar y había gente mirando, luego la otra agarrando, otra golpeando y ya no sé. Eso es una de las cosas que más me duele, que tuvieran batería para grabar y no para llamar. La gente que miraba allí riéndose, es una vida. A policía busca os responsables, polo que se ve no vídeo hai homes e tamén mulleres de entre 30 e 40 anos, aínda que nas imaxes se ve demasiado barullo e tamén demasiado embarullador. Os traballadores dos bancos da área de Vigo respiran aliviados. Caeu o último integrante dunha banda que durante meses cometeu varios roubos no sur de Pontevedra. Trátase dun veciño de Arbo que se disfrazaba de ancián para cometer os atracos. Tiña na casa unha escopeta recortada e proxectiles compatibles con armas de guerra. Creen que logrou un botín de máis de 250.000 euros. O resto da banda xa a pillaran hai 3 meses. E falamos doutro roubo, neste caso o das xoias que levaron do Museo do Louvre o outono pasado. Agora saíron á luz novos detalles do golpe, relatados polos 2 ladróns detidos. Segundo contaron, o cerebro do golpe amosou decepción cando viu o botín e dixo: "Puidemos levar máis". Era o 19 de outubro de 2025. O museo máis visitado do mundo sufría un roubo sorprendente do que agora se coñeceron novos detalles. O diario francés Le Monde accedeu ás declaracións que fixeron os 2 ladróns detidos cando os interrogaron os xuíces no mes de xuño pasado. Sabíase que subiron a montacargas disfrazados de obreiros, que accederon a un balcón do primeiro andar, forzaron a ventá e pasaron á Galería Apolo. Relataron agora que cando entraron non había ninguén. Estaba escuro, só estaban acesas as luces das vitrinas. Contaron tamén os ladróns confesos que recibiran as instruccións só 2 ou 3 días antes do golpe e que un vídeo grabado dentro da galería serviu como guía para cumprir ca misión. Non revelaron quen os contratou porque temen posibles represalias. Din que xa detidos recibiron chamadas do exterior pedíndolle silencio. O que si apuntaron é que o cerebro do roubo amosou decepción ao velo botín e dixo: "Puidemos levar máis". Pareceronlle pouco as 9 xoias subtraídas, cun valor estimado de 88 millóns de euros. Os 2 ladróns din que lles ofreceran alrededor de 20.000 euros a cada un e que acabaron facendo o que fixeron porque estaban nunha situación financeira desesperada. Agora resumen o roubo dicindo: "O que fixemos non estivo ben". Cambio importante que afecta a unha opción vacacional que cada vez elixe máis xente. As autocaravanas poderán aparcar nas cidades igual que ao resto de vehículos. O novo regulamento impide que os concellos limiten o estacionamento só a este tipo de vehículos. Cesario emprende viaxe co convencemento de que poderá estacionar a súa autocaravana en calquera cidade española dentro da lei e sen temor a unha sanción. A Dirección Xeral de Tráfico unifica os criterios e establece que estes vehículos poden aparcar nos mesmos lugares e condicións que un turismo convencional. Se chega un vehículo a unha cidade e atopa unha plaza axeitada para aparcar, ese vehículo está aparcado como se fora unha furgoneta, como se fora un autobús ou como se fora calquer tipo de turismo. Pois sí que había discriminación. De feito, hai algunhas señais aínda de algúns concellos que pon prohibido autocaravanas. Esa señal con este Real Decreto pasa a ser ilegal. Pero unha cousa é estacionar e outra acampar. Non se poden sacar cadeiras, non se poden sacar sillas, non se poden abrir toldos, non se poden arroxar líquidos fora da vía pública. A pesar do apoio legal que o Real Decreto achega estas vivendas móviles, as ordenanzas municipais poden regular o tráfico e establecer restriccións xerais. Van a poder decir, nesta calle non se pode aparcar vehículos de máis de 3,5 toneladas ou non se poden vehículos de máis de 8 metros de longitude, eso sí van a poder facer. O Real Decreto entrará en vigor o 1 de outubro.
O consumo de peixe e marisco dispárase durante o verán nas prazas de abastos das vilas turísticas. Na de Vilagarcía, o máis vendido hoxe foi a nécora, a 45 euros, o percebe a 60, o lumbrigante, que chegou aos 40 euros, e o polvo, que oscila entre os 16 e os 18 euros o kilo. Máis movemento, máis compras e máis clientes que nunca interesados sobre todo polo marisco. Os turistas aproveitan para mercar o produto estrela do noso mar. A ver el pescado que había por aquí y todo, no sé, pero todo es increíble y huele que ya te lo quieres comer. Porque la tierra de aquí da otro sabor a todas las cosas, pues la cigala, la nécora, la centolla. Nos gusta el marisco de Galicia. ¿De dónde son? De Bélgica. Os vendedores das prazas de abasto falan dun inicio de tempada moi positivo. Desde mexilón, nécora, percebe, gustalle todo. Pois eu estou vendendo moi ben a nécora. Camarón preguntan moito por el, pero hai pouco. Hai moi pouco, está moi caro. E agora en agosto, cando se chega agosto, van a inflar os seus precios case o doble. Durante o verán o turismo convértese no mellor aliado para o comercio local e tamén para os mellores produtos da nosa terra. Outro produto moi utilizado tamén, o café soluble, pasa a estar incluído na Lei Europea contra a Deforestación. Está entre os novos produtos que deberán acreditar que teñen unha orixe sostible. Bruxelas, María Calvo. Sí, o café soluble súmase agora ao café verde, torrado e descafeinado, que xa estaban incluídos dende o principio na lista de produtos sometidos á Lei Europea contra a Deforestación. Este reglamento vixía a orixe de determinados produtos para impedir que o consumo europeo contribúa á destrución de bosques nos países produtores. O café que entre na Unión Europea a partir do 2028 deberá cumprir esta normativa. Pola contra, quedan excluídos o coiro, os neumáticos recauchutados, a soia para a sementeira, as peles de bovino ou os asentos para vehículos e aeronaves. Santiago conta cunha das mellores xeaderías de España e unha das 15 que compre coñecer, segundo publicaron nas últimas horas dúas revistas gastronómicas. E xa esta mesma tarde, o pequeno negocio compostelán rebordaba de clientela pedindo un camiño real. É un xeado 100% galego, imposible de catar antes do 25 de xullo. Apenas unhas horas despois de publicitar a dúas revistas gastronómicas, a pequena xeadería Xearte en Santiago case non daba abasto. Case todos querían un camiño real, o xeado do que falaban na prensa e que non sacarán ata o 25 de xullo nas festas do Apóstolo. Aproveitando que son os nosos bosques máis autóctonos, a flor do sabugueiro, as mazás do inverno e a repostería dos conventos. Consoláronse ben a gusto con outros sabores 100% galegos. Pero non importa, porque el de queso es magistral. O de mazá con requeixo está delicioso. Está buenísimo. Y teniendo en cuenta que vengo de la tierra de los helados, que es Xixona. Máis afamado, sin duda, é o queixo arzú a Ulloa, que despois o licor café, a tarta de Santiago, o requeixo con melenoces é outro do que se vende moito. Co selo de artesanía alimentaria de Galicia triunfa coas combinacións de sobremesas, pero que só fai falla di imaginación e boa materia prima. A compostelana está sendo un dos nosos éxitos. É un xeado de améndoa marcona que leva unha salsa de café e un crumble de tarta de Santiago. Des que abriu no 2014, a súa teima foi converter en xeado o produto tradicional galego. Tamén temos un peregrino, unha améndoa, porque pola tradición, un chocolate, porque chegan moi cansados, e un licor café que é como a culminación. Ano a ano constata que os galegos consumimos máis xeados na casa, sobre todo no inverno. Galicia conta desde hoxe co seu propio parque xurásico, 30.000 metros cadrados con 23 dinosauros de tamaño real, incluindo un rex de 14 metros e un diplodocus de máis de 20. Chámase Terra Nublar, está en Outeiro de Rei e permite pasear por diferentes períodos da historia xeolóxica entre os seus protagonistas. Feliz noite, ata mañá.